Ola, son Laura, técnica de cooperación de Amigos da Terra, e quero presentarvos nuns poucos minutos en que proxectos imos traballar neste 2020. Agardo que sexan do voso interese. Dentro vídeo. Neste 2020 temos dos proxectos de cooperación previstos. Un deles, que iniciou en 2019 e rematará este ano, promove a cría de pargo en gaiolas flotantes en Nicaragua. Trátase dunhas estructuras flotantes en impacto ambiental onde se crían pargos dun xeito sostible. Combínanse unhas gaiolas de reproducción con outras de crecemento, evitando a extracción de alevíns do medio natural e incrementando a produción e ingresos das cooperativas. Ademais, a próxima construción dunha planta de preparación de alimento axudará a elevar os rendementos desta actividade productiva. O outro proxecto previsto é unha iniciativa para promover os dereitos das mulleres rurais en Honduras. Este proxecto presentamos a unha convocatoria de subvencións da Xunta e está pendente de resolución, pero agardamos que pronto poidamos inicialo. O que pretende é capacitar a grupos de mulleres para que se formen en agroecoloxía, en concreto no método biointensivo, e xenerar oportunidades de autoemprego na venda dos alimentos que cultiven. O obxectivo é que os vendan en mercados locais e mesmo que os introduzan en programas de alimentación escolar. Este proxecto traballará tamén na prevención e denuncia da violencia de xénero, mediante apoio ás oficinas municipais da muller, coa creación de protocolos de denuncia e espazos de protección, porque sen xustiza de xénero non hai xustiza social. E con vistas ao próximo ano, neste 2020 tamén trataremos de deseñar un proxecto de compostaxe en Honduras que nos permita adaptar e aportar a nosa ampla experiencia na xestión de residuos orgánicos á realidade deste país. Para rematar, queremos falarvos de outras campañas de Amigos de la Tierra que tratan de establecer lazos de solidariedade internacional. A máis destacada é a campaña de persoas defensoras. Como sabedes, cada ano centros de activistas sofren violencias, intimidacións ou son asasinadas por defender os seus medios de vida e territorios. En Amigos de la Tierra Internacional, durante este ano, se vai establecer unha ferramenta de solidariedade internacionalista para dar resposta aos chamamentos de solidariedade e de apoio que nos chegan de outras rexións do mundo. Esta campaña se integra nun movimento que se está a desenvolver en Amigos de la Tierra e que se chama Xustiza Global e que engloba diferentes tipos de accións, dende esta campaña que vos acabamos de comentar ata loita contra tratados de libre comercio. En Amigos da Terra queremos ter un papel activo e vos faremos chegar todas as oportunidades de formación e participación que nesta materia internacional se xeneren dende Amigos de la Tierra. Así que xa sabedes, se tedes interese nestas campañas, só tedes que preguntar por elas, achegarvos á asamblea ou comentarvos en calquera outro espacio de participación no que vos animedes a incluirvos. Agardamos que este vídeo vos teña gustado. Vémonos na asamblea. Unha aperta.